Este ano, no cole, celebramos o ano da pintura. Cada curso escolleu un estilo ou unha época. Nós, os de quinto, escollemos o muralismo, de principios do século XX, e o grafiti. Aquí podemos ver precisamente un mural que pintou Laura Caneira, coa axuda de todo o alumnado. A nosa clase tamén quixo contribuír ao embelecemento das paredes do cole e pintamos esta famosa viñeta de Luís Dávila. Este foi o proceso. O alumnado de quinto de primaria traballamos e traballaremos ao longo deste curso a pintura mural, o muralismo ou a súa versión máis actual, o grafiti. Segundo Wikipedia, a pintura mural é unha técnica de arte figurativa pintada ou aplicada directamente sobre un muro ou parede, ben sexa en pedra ou algún tipo de construcción. Aínda que solemos pensar que este tipo de pintura é moi recente e propia dos séculos XX e XXI, descubriremos que non é así.
Podemos decir que as primeiras manifestacións artísticas da pintura que datan de máis de 70.000 anos atrás foron feitas sobre os muros das casas que habitan, é dicir, as cavernas, ou sexa que foron os primeiros murais. Noutras palabras, grafitis. Pois sí, grafitis. Son unha pasada. Estas das Cova de Altamira, en Cantabria, teñen alrededor de 15.000 anos de antigüidade. De feito, sabes de onde provén a palabra grafiti? Pois non, pero só italiano. Só italiano porque é unha palabra italiana que comenzaron a usar os arqueólogos que estudaban as ruínas de Roma. Literalmente significa marca ou inscripción feita rascando ou rayando un muro. Son as ruínas romanas de Pompeia. Hai registrados máis de 11.000 grafiti de 2.000 anos de antigüedade. 11.000 pinturas! Non exactamente. A maioría son letreiras con frases de todo tipo, de insultos a publicidade de comercios. Pero tamén hai debuxos e consérvanse pinturas murais e mosaicos que decoraban as súas tomos. Pero tamén habería pinturas, non? Había en elas, representaban escenas da vida cotián ou mitolóxicas. E falamos de obras pintadas hai máis de 2.000 anos. Agora viaxamos no tempo ata a Idade Media, porque nesa época a pintura mural tivo unha grande importancia, sobre todo nas igrexas. A técnica que empregaban xa coñecían os romanos e chamase pintura ao fresco. Foi no Renacemento arredor do século XV, cando a pintura ao fresco acadou cotas insuperables. O mellor exemplo témolo na Capela Sixtina do Vaticano Maxistral da obra de Michelangelo Buonarroti coa coñecidísima imaxe da creación de Adán. Pero moi preto de nós, na igrexa de Moraime, tamén temos exemplos moi sabiantes de pintura mural coa representación dos pecados capitais. Estas pinturas eran como un cómic que servía para instruir a xente sobre a Biblia e a religión, xa que daquela moi poucos sabían ler. Damos outro gran salto no tempo e nos trasladamos a México, de finales do século XIX e ao principios do século XX. En terras mexicanas nace o chamado muralismo ao carón da Revolución Mexicana de Zapata, que se ve reforzada tras a Primeira Guerra Mundial. Entre as moitas obras do muralismo mexicano podemos rescatar El sueño de una tarde dominical, de Diego Rivera, tamén coñecido como a Catrina. Como xa dixemos, o termo grafiti comezouse a empregar para as inscripcións nas paredes xa dende tempos inmemoriais, pero na segunda metade do século XX vai a ter un carácter especial. Efectivamente, na cultura da rúa, os chamados movementos contraculturais, as tribus urbanas e o hip hop, sobre todo nos Estados Unidos, supoñen unha popularización deste termo. Asociado a pintadas protestas nas paredes de grandes edificios, espazos urbanos, o grafiti trata de provocar e escalarizar. E o que comeza como un conxunto de actos ilegais e delictivos que destrozan o mobiliario urbano e afean os edificios, acaba converténdose en arte. E hoxe en día mesmo é usado polas institucións como os concellos para correxir o feísimo arquitectónico. Na nosa bisbarra temos exemplos salientables en Carballo coa iniciativa Derribando muros con pintura. Ou na nosa Muxía, coas actuacións de muros do Verdón. A pintura que decora a nosa porta da aula é a nena con globo de Banksy. Algúns din que esa imaxe da nena que perde o globo con forma de corazón simboliza a falta de amor na sociedade. Sí, de feito, Banksy fixo unha versión para denunciar a maior falta de amor que pode haber no mundo, a guerra. Neste caso concreto foi a guerra de Siria. En esa versión a nena vestía o típico
hijab musulmán. Nos dámoslle outra interpretación a esa obra, unha interpretación máis esperanzada. Pensamos que en realidade a rapaciña que simboliza ou representa os nenos e nenas de todo o mundo. A narrativa non perde o globo que representa o amor, senón que llo lanza a toda a humanidade para que, dunha vez por todas, o recupere. ¡Al muralismo es menos tontería! ¡Citeros ao poder! ¡Basti Diego Rivera! De entre moitas mulleres muralistas, gustounos a obra de Sara Frattini, nun artigo do diario El País que atopamos e no que se falaba dunha obra colectiva na estación de metro Sainz de Baranda, en Madrid, conmemorativas do 8M de 2020. Chamounos a atención unha frase dela. Dicía que hai moitos muros pintados por mulleres, pero cando a xente pasa diante deles, sobreentenden que están feitos por un home. Sara Frattini naceu en Puerto Ordaz, Venezuela. Estudiou en Madrid, España, e en Nancy, Francia, e vive en Amantei, Italia. Bromea dicindo que aos 3 anos xa intentaba debuxar cos pés, pero ao ver que non resultaba, decidiu cambiar os pés polas mans. E, dende entón, leva un lápiz e un caderno a todas partes. Ten publicados libros ilustrados como La Buena Vida e Unha tal Martina. Participou no libro colectivo No te calles. Fai fascines, laboratorios e pinta nas paredes. Ten murais en Madrid, Málaga, Sicilia, Treviso, Apulia e Calabria. Todos os anos organiza a exposición de ilustradores Artes por la Guarimba para la Guarimba Internacional Film Festival. É cofundadora do proxecto multicultural e multidisciplinar Cine Ambulante, en Italia. ¡Cántanos, Sara Frattini!